María García, calamar da ría. Iso mesmo que eu facía e nunca dicía. Por iso prefiro sexan caladiñas, que sepan moverse pero estén quietiñas. Cando escoitas as jaibotas sei que vai chover. Eu mulleres teño moitas, me dá pra escoller. E como ti nunca loitas, fijo vas perder. O mellor alguén me escoita despois de morrer. En tan solo un ano fago 100.000 e pico. O de galiciano dixo mo Federico. Non falo italiano pero non me limito. E non despegamos pero eu non me quito. Iso de rendirse o que fan eses palanquins. Quero meu en Bitcoin polo cu, mete o maletín. Tes que declaralos pra viaxar con máis de 10.000. Só tes que matalos e desfai do hermano Sil. DJ, quen son os mellores? Meu claro que sí. Nada min, producí una Clio, eu a bendecín. Alan B, GRJ Records, comecei ali. O vídeo fixémolo na casa, ti no Airbnb. Non queremos 1 millón, fan falta varios millóns. Que van facer estes clones? Poden lamerme os collóns. Ti presumes do diñeiro en B, promovendo mal. Eu asumo que escoita facenda, está todo legal. Ainda menos mal, pero por si acaso quedadito pidenche un aval. Eu o compro e logo multiplico, ti eres subnormal. Porque se non é que non mo explico, sempre tarde mal. Eu fago o que faga, morro rico. Todos nosotros creemos que sabemos cómo somos, ¿no? Pero para saber realmente cómo somos tenemos que ponernos en esa circunstancia. Un hombre no sabe si tiene un precio hasta que no se lo ofrece, ¿no? Y ahí sabes cómo eres, ¿no? Calamar da ría, calamar da ría. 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 Calamar da ría. Ven pescar, calamar da ría. Calamar da ría. Ven que temos calamar da ría.